Hola, Galicia. From Sado Island in Japan. Many greetings from your friends of I'm Yori Chisholm from Seattle, USA. Hola desde México. Hello, Galicia. I'm Christy from Hong Kong. Hello from Sydney, Australia. Carlos Nunes. Com você, Brazilian Fight. Hola a todos desde Miami, Florida. Hello from Nanaimo, BC, Canada. Hola Carlos, soy Encudi de Lorient. Gracias de Consami por la video. Me gusta Pontevedra, me gustas tú. Y como se dice en Bretaña, Reza Tarab. Hello Carlos, grand salut de Bretagne à toi, à toute la Galice et à très bientôt. Kenavo. Hola, desde Arequipa, Perú. Hola Galicia, soy Brian Barte desde Las Pampas, Argentina. Hello Galicia, I'm Zixuan from China. Hola Galicia, de Maracaibo, Venezuela. Hola, desde aquí de La Habana. Feliz Chacobeo. Carlos-san, konnichiwa. ¿Genki desu ka? Hola Carlos, hola Galicia. Soy Anton Cartelli desde Rivera. Hello from New York City. Hola Carlos, hola Galicia. Soy Daniela de las Bandas Gallegas de Venezuela. Desde Caracas, con esta maravillosa Sonora Ávila de Pro. Hola Galicia, soy Eduardo desde Costa Rica. Hola, desde San José del Rincón, Santa Fe. Hola, desde Buenos Aires. Hola, desde Santiago de Chile. Boas tardes a todas e todos. Estamos aquí para celebrar que a Porta Santa continuará aberta e que o Xacobeo continuará neste vindeiro ano. É unha grande emoción ver estas imaxes pois deste vídeo no que participaron cantidade de artistas de todo o mundo. Xente, moitos amigos do Camiño de Santiago, de Galicia, pois dende Julio Iglesias hasta artistas universais de todas partes. Un deses artistas está aquí con todos nós, ven de Galicia, chamase Xavier Díaz. Moitísimas grazas, Carlos. Hai unha fermosa e bella tradición galega que é despedir o ano e recibir o novo cantando de porta en porta e de lugar en lugar. Hoxe vamos a cantar un cantar de Ani Novo nesta maravillosa Praza da Quintana. Remata e comeza todo, remata e comeza todo. Quero verte nos camiños do azul e verde ano novo, do azul e verde nos castros,
do aire mesto das rías, da neve nos cumios altos, do aire mesto das rías, onde as mulleres traballan cos seus traxes de alegría. Aos meus queridos paisanos, perduro xe te atopares, levalles esta cantiga para matar saudades. Cantarás a muiñeira para matar saudades, bailarei a noite enteira. Cantarás a muiñeira do azul e verde ano novo, do azul e verde a primeira. Grande. Gracias, Xavier Díaz. ¡Qué maravilla! A verdade é que, lembrando ese vídeo tan bonito do ano pasado, pois lembrámonos moitísimo do noso mestre de Irlanda, de Paddy Moloney. Paddy Moloney finou neste ano de tristura. El non soportou estar durante 2 meses parados
sen concertos. John Pilatsky, que está aquí con nós, o violinista e bailarín de The Chieftains. Por favor, un aplauso. Hello, John. We miss Paddy Moloney, we miss The Chieftains. A verdade é que, bueno, estamos super ben acompañados esta noite. Temos con nós a Itxá Solís Agoñen, dende o País Vasco, a auténtica raíña da triquitricha. Dende o Porriño para o mundo, Don Pancho Álvarez, o mestre galego das cordas. Bueno, temos a John Pilatsky, temos dende Galicia, Antía Meixeiras, ao violín. And, of course, o meu querido irmán, as percusións, Xurxo Núñez. Como homenaxe un pouco a Paddy e os Chieftains, imos lembrar un concerto moi especial que fixemos na Praza do Obradoiro no anterior Xacobeo, no 2010. Este foi un concerto no que invitamos a nosa mocidade gaiteira, mozos e mozas moi novos que tocan super ben a gaita en Galicia e tamén coa Orquesta Sinfónica de Galicia, con esta melodía maravillosa que deu xa moitas voltas ao mundo, con Aires de Pontevedra e con The Chieftains.
aplauso. Suso. Triana. The Chieftains. Orquesta Sinfónica de Galicia. Un gran aplauso para Paddy Maloney, para os Chieftains, que fixeron que a nosa música, a música galega, sexa unha das principais bandeiras no mundo inteiro. A verdade é que os Chieftains debemos de tantas cousas. Hai outra grabación que fixéramos no anterior Xacobeo, no Xacobeo do 2004, na que tocamos Alborada de Veiga e a Muiñeira de Chantada xunto con Paddy e xunto con The Chieftains. Ali estaba, por exemplo, o gran Polo, o gran mestre de Galicia da pandeireta. Mais tarde estará o fillo de Polo, Hipólito Cabezas, coa banda de gaitas de Pontevedra. Tamén pedimos vos un grande aplauso para eles. Así que imos rememorar aquela muñeira de Chantada xunto con The Chieftains no Xacobeo do 2004. Éramos todos máis mozos, pero aquí seguimos todos. E a nosa música non para. Esperemos que este ano que ven, o ano vindeiro, este 2022, sexa posible celebrar outro concerto como aqueles maravillosos. Imos aló. Alborada de Veiga e Muiñeira de Chantada.
¡Qué maravilla! ¡Qué tradición máis maravillosa temos en Galicia! Ademais, gostaríanos moitísimo, moitísimo compartir co resto do mundo as nosas tradicións, o mellor que temos, e que veña moita xente a visitarnos a Galicia, moita xente. Esperemos este ano novo pois ter moitos concertos, poder recibir do mellor xeito posible a todo o mundo que debería realmente descubrir esta maravilla. Bueno, imos chamar de novo ao escenario, por favor, a Xavier Díaz. Por favor, Xavier, imos facer un pequeno chamamento todos xuntos, porque, verdade, Xavier, estamos, creo que todos os galegos de Noraboa, porque temos tres amigas, tres mozas pandereteiras, que como todos e todas sabedes, pois están aí, a piques de entrar en Eurovisión. Así que imos chamar o escenario as nosas amigas de Tanxugueiras. Olalla, Aida, Sabela, Tanxugueiras. Bueno, Noraboa, estades facendo historia, estamos tan orgullosos de vos, tan orgullosos. Xavier, queres dicir algo? Que podo dicir? Que son as herdeiras dunha tradición daquelas señoras que tocaban a pandeireta, que son a realidade de hoxe que estamos vivindo, que xa gañaron, porque para os galegos e as galegas gañaron ou non gañaron as Tanxugueiras. Así que nada, desexarlles toda a sorte do mundo. Nós tamén nos sentimos gañadoras xa, teño que dicir. O sea, gañadoras de por estar donde estamos, non que xa nos vexamos alá, Bueno, pois, con Tanxugueiras, con Xavier Díaz, con todos os compañeros que estamos aquí nesta noite, nesta Praza de Quintana, gostaríanos facer eso, un chamamento para que todo o mundo veña a visitar Galicia, temos a mellor terra do mundo, e, bueno, invitarvos a disfrutar do que chaman un videomapping. O videomapping é unha videocreación que imos contemplar a continuación, así que isto vai ser unha especie de chamada e, por suposto, desexarvos a todos un feliz ano novo. Feliz Xacobeo, moitas grazas e a disfrutar. Gracias, Galicia.
Boas noites. Permítanme que me presente. Son Santiago. Non son o apóstolo. Son un simple peregrino que leva moitos anos viaxando a Santiago de Compostela todos os anos santos. Tantos que xa nin me lembro. E se me dedican uns minutos, mostrareilles algunhas das maravillas coas que me atopei. Pero primeiro, imos traspasar o limiar da Porta Santa. Para un peregrino como a min, chegar a Santiago de Compostela e traspasar este limiar é algo que non se pode describir facilmente. E este ano, a Porta Santa continuará aberta. Facer o camiño e chegar a Santiago é algo máis ca unha aventura. Pode cambiar o teu xeito de sentir o que hai ao teu redor. Mostrareivos algúns dos percorridos que realicei nos últimos anos. Hai tanto por ver, por vivir, por sentir, por coñecer. Non o dubides. Camiña a Galicia. E aquí chegamos ao final do camiño. Ou pode que non sexa máis ca un novo comezo. Ui, creo que teño que apartarme.
case me pilla. Como vos dicía, camiña a Galicia. Xa me vou, pero algo do camiño ven conmigo.